Imos coa información deportiva. Noia e Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro disputarán as semifinais da Copa do Sar feminina. Os dous conxuntos superaron con folgura os seus rivais e xogaránse estar na final o vindeiro 1 de maio. En Semana Santa non houbo competición na primeira división feminina nin na segunda, pero as xogadoras do Noia e do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro vestíronse de curto para disputar os cuartos de final da terceira Copa do Sar. Os dous equipos da comarca querían estar nas semifinais desta competición e pecharon a súa clasificación por todo o alto. As boirenses visitaron o campo do Capelo, onde se mediron o Negreira. A diferenza de categoría non foi moi clara no inicio do duelo, aínda que as xogadoras de Miguel Ángel Ramos puxéronse por diante no minuto 2 tras o gol de Carla Sanda. O Negreira, que xoga na terceira división feminina, contivo o torrente ofensivo do Boiro durante case todo o que restaba da primeira metade, pero no 42 Beatriz Conde non perdoou para poñer o 0-2 co que se chegou ao descanso. Ramos moveu o banco para rozar as súas xogadoras e pouco a pouco comezaron a enlazar novas xogadas de perigo, aínda que houbo que agardar os 72 para celebrar un novo gol. Ana Touriño puxo o 0-3 e de seguido Leire Conesa sumouse a festa goladora no 74. Verónica Campaña, Alba Lojo e de novo Touriño ampliaron a renda ata o definitivo 0-7. Gran triunfo da Escola Municipal Concello de Boiro, que xogará o vindeiro 1 de maio as semifinais ante o Calo. O Noia tamén continúa na competición tras impoñerse con superioridade ao Rois. As noiesas, que disputan a segunda división, foron mellores que o seu rival, que actualmente xoga na terceira división. As brancas deixaron definido o duelo na primeira metade grazas aos tantos de Paula Cespón por partida triple, Martina Lado e Adriana Quintás, polo que chegou ao descanso co 0-5 no marcador. Sara García fixo cambios no descanso e o Noia non baixou revolucións, polo que Adriana Quintás bateu 3 veces máis a portería do Rois para poñer o definitivo 0-8. Agora as noiesas miran con gañas o 1 de maio, no que se medirán o Touro cun obxectivo claro, estar na final da Copa do Sar.